Plaxiocefalia. Ola, son fisioterapeuta pediátrica especializada no tratamento de plaxiocefalia. A plaxiocefalia é unha deformidade na forma da cabeza do bebé, comúnmente coñecida como cabeza plana. Isto pode ocorrer debido a diversos factores. O principal é a posición do bebé durante os primeiros meses de vida. Hoxe vou darvos algúns consellos sinxelos e prácticos para evitalo. Tempo boca abaixo. Fomentar o tempo boca abaixo cando están espertos é clave. Isto non só fortalece os músculos do pescozo e da cabeza, senón que tamén reduce a presión na parte posterior do cráneo. Cambia a orientación da cabeza durante o soño. Rotar a posición da cabeza do bebé no berce ou no capazo de cando en vez pode axudar a distribuir a presión de maneira máis uniforme. Así, evitaredes que sempre estean apoiados na mesma área da cabeza. Xoguetes e estímulos. Colocar xoguetes e obxectos de interese para o bebé en diferentes direccións pode motivalos a cambiar de posición mentres están espertos. Isto contribúe a un desenvolvemento máis equilibrado. Exercicios. Mover a cabeza achegando a orella o ombreiro do bebé. Virar a cabeza levando o queixo cara a un lado. Consulta cun profesional. Se notades algunha irregularidade na forma da cabeza do voso bebé, é importante consultar a un pediatra ou a un fisioterapeuta. Eles daránvos orientación personalizada e suxeriránvos exercicios específicos se é necesario. Lembrade que a maioría das veces a plaxiocefalia posicional corríxese con estes simples axustes no voso estilo de vida. Cada bebé é único, así que se tedes algunha dúbida, pregunta ao teu pediatra e ao teu fisioterapeuta. Ata a próxima!